Santa María Real de Sar é o exemplo máis antigo que conservamos en Galicia dunha tipoloxía de igrexa basilical románica, que foi moi empregada polas comunidades relixiosas de pequeno e mediano tamaño. A planta da igrexa é de 3 naves lonxitudinais, separadas por piares compostos e rematadas na parte oriental por unha cabeceira con 3 ábsides. Carece de cruceiro, aínda que os 2 primeiros piares, máis desenvoltos que o resto, buscan individualizar o tramo anexo ao presbiterio, é dicir, a zona do altar. As razóns de éxito deste tipo de igrexa son variadas. Aínda que é un templo monumental, resultaba relativamente sinxelo e rápido de construir. Hai que lembrarse que a súa cuberta orixinal era unha estrutura en madeira, para que non se necesitaban os cálculos arquitectónicos que implican as bóvedas. Ademais, adecuábase moi ben ás distintas funcións que tiña que cumprir. Contaba cun amplo espazo congregacional, un cómodo coro para a comunidade monacal e uns altares colaterais cos que aumentar a oferta cultural por un lado e dispoñer dun altar parroquial polo outro. Santa María Real de Sar é un modelo prototípico, a cabeza de serie dun conxunto de igrexas que se irán repartindo pola xeografía do románico en Galicia, reinterpretando as súas formulacións arquitectónicas e decorativas. Un exemplo moi representativo é o da colexiata de Santa María de Xunqueira de Ambía, en Ourense.